da Vilavella rodeado destas fantásticas infraestructuras, un pouco para demandar, chamar a atención, reivindicar que nos fagan caso, dende a Diputación, dende o IDORDE, dende o Estado, para que podamos dispor destas vivendas que están equivaleiras, non? Levamos esperando non días, nin semanas, nin meses, levamos anos esperando unha solución, e a ver se hoxe nos fan un poquinho de caso, tendo aquí o Diputado Nacional e o Diputado Autonómico. Ben, pois o BNG registrará iniciativas no Congreso para reclamar ao Ministerio de Transporte que, de acordo co INORDE, actúe para poñer estas vivendas en uso o antes posible, e tamén o albergue que está en condicións adecuadas para ser utilizado. Non é de recibo que coa necesidade de vivenda que hai, por cuestións burocráticas, pois haxa, como é aquí o caso, vivendas baleiras, porque todas aquelas que dependen do Estado, sexan de Adif, sexan de Defensa, sexan do propio Ministerio de Vivenda ou as que dependen da Sareb, deben ser transferidas á Administración galega ou aos concellos que queiran xestionalas para poder poñelas en uso para tentar resolver o grave problema de vivenda que hai